A falta de mecánicos está a afectar os talleres da comarca. A escaseza de man de obra acaba repercutindo nas reparacións dos vehículos que se alongan no tempo. O mercado laboral ten falta de traballadores en diferentes sectores. Un dos que conta con escaseza da man de obra é o da mecánica. Son numerosos os talleres da comarca que non poden completar o seu persoal ou non atopar profesionais. É moi complicado porque é certo que non hai xente moi interesada en traballar neste sector e, bueno, a xuventud está buscando outras vías profesionales. Sinala que na actualidade os horarios e as remuneracións melloraron. 8:30 da mañá ás 5, ininterrompido. Os talleres estánse adaptando moi ben á demanda do novo mercado laboral, en condicións e horarios laborales e tal, pero a xente non demostra moito interés polo sector. A carga de traballo é moi elevada, pero é moi complicado buscar xente para poder realizar o traballo. No seu caso, co persoal que teñen agora mesmo activo, Vamos safando, pero hai problemas, hai problemas. E iso implica que a consecuencia máis grande que temos é que se demoran moito as reparacións. Pois estás falando mellor de 20 días. cando antes era bastante. Sí, cando antes era moito máis corto. Ternas sostén que este sector non desperta interese entre a mocidade e as persoas máis adultas non soen comezar de cero na mecánica. Non é algo que vayas a aprender sendo xa adulto. Esta realidade contrasta co que se ve nas aulas, nas que o alumnado que se especializa en mecánica ou en chapa e pintura enche todas as prazas. Porque, a ver, a xente os rapaces que están salindo da formación profesional, moitos buscan empleo nas fábricas, que é un traballo máis cómodo, máis rutinario, menos complexo que este.